Hola, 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 muito bom dia, pessoal. Como vocês estão? Aqui seu amigo Rafael Galán da Surlange. Mais treinamento, mais uma webinar. Hoje bem interessante. Muito bom dia a todos, boa tarde aqui no Madrid, a todas nossas amigas e amigos brasileiros. É um prazer receberos nesta apresentação especial na que vamos a descubrir juntos as novidades que Surlange ten para a temporada 2026-27 na programação da Italia. Por que na Italia? Lógicamente, Italia sempre foi un dos destinos máis emblemáticos da Europa, unha terra que combina arte, historia, cultura, gastronomía, un top de vendas para pasajeiro brasileiro, e este ano, além de todos os itinerarios que ya temos na programação traballando, viajando pela Italia, que son moitos, porque realmente Italia é un dos destinos máis visitados do mundo, é un dos nosos destinos top de vendas no Brasil, moitos pasajeros brasileiros que viajan conosco na Italia, e este ano, bueno, para o ano próximo, 2026-27, vamos a dar un paso além e vamos a expandir, vamos a extender, vamos a ter nova oferta para mostrar unha Italia diferente, unha Italia máis auténtica, unha Italia máis diversificada e moito máis emocional. Entón, vamos a falar sobre todo de dúas regións, agora vamos ver, pero sí é interesante que depois de toda a programación que temos na Italia, fiquen atentos nas novidades que temos para a temporada próxima e que já ten en noso site surlange.com, na pasta folletos 2026-27, lá já ten todos os itinerarios dos que vamos a falar hoxe, das novedades e toda a programación da temporada próxima. Non esquezan que estamos aínda dentro da campaña de venda anticipada para poder viajar en 2026-27 con valores 2025. Ten todas as condições en noso site. E como sempre, este treinamento que vamos a comezar fica grabado e fica subido a noso canal de YouTube. En noso canal de YouTube ten a disposición todos os treinamentos que facemos durante todo o ano. Entón, vamos lá. Cualquier pregunta poden facer a través do chat, que eu fico aquí atento para cualquier dúbida, para cualquier sullestado, para cualquier coisa que vocês precisen. Vamos a comenzar a nosa viaxe pela Italia. Como fala a poetisa rusa Anna Amatovac, Italia é un soño que continúa voltando a noite. Exactamente ese es el sentimiento que queremos transmitir con nosas novas propostas, nosa nova programación na Italia, destinos que inspiran, que emocionan e que deixan unha marca. Non se esquezan que todo o que vamos a falar hoxe está integrado dentro da nosa programación Roteiros en Regular e, por tanto, sempre con guía acompañante garantido falando portugués. Un produto 100% adaptado para o pasajeiro brasileiro. Entón, bueno, de que vamos a falar hoxe? Vamos a falar, bueno, do que vamos a ter en perspectiva en esta nova programación pela Italia, que xa fundamentalmente en dúas regións da Italia que até agora non comercializábamos dentro dos nosos itinerarios regulares. Cinque Terre, que é a nova joia do norte, vamos a falar desta región no norte da Italia, e vamos a falar da Puglia, o sul máis auténtico da Italia. Dúas regións ben diferentes dentro deste maravilloso país. Vamos a falar de como sao os itinerarios que temos para a temporada 2026-27 nestas dúas regións. Vamos a falar da nosa proposta de valor, como vender, cual é o perfil de pasajeiro ao que podemos ofrecer estes itinerarios novos pela Italia, e depois vamos a facer un pequeno resumo de toda a programación que temos. O objetivo, procurar experiencias reais, lugares menos turísticos, que isto hoxe en día é moi importante, máis humanos, e quen quere coñecer o destino, quen quere coñecer Italia a través de seu povo, de súa gastronomía, de súas tradições, etc. Está realmente ben interesante o que temos de novidade para a temporada próxima na Italia. Bueno, e por que temos expandido a nosa programación pela Italia? Por que estamos agora traballando estas dúas regións, Puglia e Cinque Terre? Porque hoxe en día, como já falamos a comezos do ano, cando falábamos das tendencias do turismo para este ano 2025, o pasajeiro, o viajante, o turista, hoxe en día procura máis autenticidade, experiencias máis reais, lugares menos lotados, con menos turistas, máis humanos.
quere. Entón, realmente é interesante porque estas dúas regións non están tan desarrolladas turísticamente como o resto da Italia e realmente é unha oportunidade interesante. É por iso que estamos incorporando nesta temporada, bueno, na temporada próxima, 2026-27, dúas joias moito especiais a nosa programación da Italia. Como falábamos, Cinque Terre, a costa máis colorida do norte da Italia, un paraíso, realmente, depois vamos a ver algunhas imagens, aldeas suspensas sobre o mar. E tamén vamos a descubrir a Puglia, o sul máis auténtico da Italia, con súas caixinas brancas, ese mar cristalino, esa vida tranquila, cheia de sabor mediterráneo. Realmente interesante porque ambas regións, nas que vamos a ter novas rotas, insisto, nosa programación de roteiros de ónibus en regular, representan a esencia de unha Italia máis íntima, máis local, máis inspiradora, realmente experiencias para, como falaba aquí no slide, descubrir a Italia de unha maneira diferente. Porque seguro que você ya ten moito pasajeiro que ya coñece Roma, ya viajou para Veneza, ya visitou Florença e está procurando dentro do que é a Italia, un país maravilloso, novas regións. E dai esa necesidade de novas propostas dentro da Italia pelo que estamos facendo toda esta nova programación realmente moito interesante. Porque Italia, como falaba no comezo, é realmente o país do mundo máis visitado, ¿no? Por que continúa a encantar? É un destinos máis completos do mundo. Cada región da Italia ten seu propio carácter. Ao norte temos lagos, temos montañas. No centro temos toda a historia, todo ese arte renacentista. E ao sur temos o Mediterráneo, máis brillante, hospitalidade máis genuína. É un país onde, como vocês saben, porque moitos de vocês já viajaron para Italia ou já venderon o destino, é un museo ao ar libre, gastronomía maravillosa, onde cada refeição é unha celebração, e onde cada viaxe deixa realmente unha historia para contar, para instagramar incluso, ¿no? Oye, que está tanto na moda. Cultura, historia, arte, paisaxes diferentes do norte ao sur, gastronomía mundialmente coñecida, un destino, ya saben, moito procurado, pero que aínda ten moito a descubrir, que é o que vamos a descubrir hoxe neste treinamento falando das novidades da Italia. Por todas estas razones que estou falando desde o comezo da webinar, Italia continúa a se apaixonar porque el viajante brasileiro ten unha conexión especial, ten unha conexión especial con a cultura, con a alegría, con el modo de vida da Italia. El pasajeiro brasileiro está moito apegado á cultura italiana, por iso que é un destino super interesante para cualquier un pasajeiro que entra en súa agencia de viajes. E porque vamos a visitar estas áreas menos turísticas, máis genuínas, con mar, cultura, sabor local, que son, insisto, as regións de Cinque Terre e de Puglia. Son as dúas regións que temos de novidade para a temporada 2026-27. E ya saben, traballando con a Surland, esta programación está incluída dentro da nosa programación de roteiros en regular pela Europa e, por tanto, van con toda a nosa cualidade de máis de 40 anos traballando roteiros neste destino, guía acompañante sempre garantido en portugués, que isto é super importante, guías acostumados con o pasajeiro brasileiro, como sempre, hotelaría 4 estrelas central e ben localizada, todas as saídas garantidas, transfer de chegada e de saída incluído, tasas turísticas incluídas, en fin, atención aos detalles e aseguranzas sempre de viajar con un tour operador líder. Como sempre falo, estamos indicando un produto de roteiros pela Europa, non estamos vendendo un produto de luxo, estamos vendendo un produto con boa relación custo-beneficio. Entón, peguen os roteiros que temos já publicados, insisto, no site Pasta Folletos 2026-27 e todo o que está escrito se cumpre 100%. Ese é o hotel, estos son os servicios, entón sempre ler todo o que está incluído dentro de un roteiro en regular, como sempre insisto. Entón, realmente, viajar con a Surlange, como nos gostamos de falar, 100% tranquilidade, todo o que está escrito se cumpre, problema que sempre enfrentamos, o que sempre falo tamén, o pasajeiro non lee nada do que entregamos na agencia, entón nos temos que ler por eles, todo o que está escrito se cumpre 100%
con Asurrange. No esperemos ni más ni menos. Esto es siempre importantísimo. ¿Tá? Bueno, una vez ya feita esta introducción de por qué estamos expandiendo a nuestra programación na Italia, ahora sí vamos a comenzar falando das novas regiões dentro da Italia que vamos a traballar para a temporada próxima. Comenzamos noso paseo pelas novidades da Italia con unha verdadeira joia no norte do país, el Cinque Terre, a llamada de rellao de Cinque Terre. El Cinque Terre é unha faixa de costa única, non? Realmente é impresionante, ten 5 aldeias coloridas que se agarran as falesías e se desbruzan sobre o Mediterráneo máis pintoresco da Italia. Cinque Terre, sinónimo de beleza natural, autenticidade e armonía. Toda esta rellao del Cinque Terre é patrimonio da humanidade, patrimonio mundial pela UNESCO, e combina esencia de navegação con a máis pura cultura italiana. Quere dizer, rúas estreitas, viñedos de frente para o mar, esas caixiñas en tons pastéis, é un ritmo de vida moito máis tranquilo do que na capital, do que en Roma, do que en Florença, do que en Veneza, máis tranquilo, convidamos a parar, a respirar, a desfrutar, porque é unha experiencia coñecer el Cinque Terre para todos os sentidos. El xeiro do mar, el son das ondas, os sabores do pesto genovés ou do viño branco da rellao da Liguria, que é onde está el Cinque Terre. Un destino perfeito para viajantes que procuran unha Italia máis íntima, máis fotogénica, máis profundamente emocional. É por iso que aí é onde temos a ferramenta de venda para ofrecer esta rellao del Cinque Terre, que eu sei, porque nos últimos anos moitos de vocês falan comigo, Rafa, teño pasajeros que queren coñecer el Cinque Terre e vocês na Surla non ten. Agora temos, entón agora é o momento de ofrecer itinerarios diferentes dentro da Italia. Aquí está el Cinque Terre. Temos unha opción dentro do itinerario, un dos clásicos da nosa programación, que é el Italia nel Cuore. Este ano temos incluído unha noite pernoitando en Pisa, na cidade de Pisa, onde está a Torre Inclinada, que temos falado en outros treinamentos, para facer este paseo de día completo para el Cinque Terre. Relembren, no Italia nel Cuore podemos facer esta excursao del Cinque Terre de día inteiro. Então, realmente é ben interesante poder facer, aquí é onde está localizado el Cinque Terre, e nestas visitas desde Pisa de día inteiro se visitan os cinco puebleciños que componen el Cinque Terre: Monterozzo, Vernazza, Corniglia, Manarola e Río Maggiore. Son as 5 aldeas que componen el Cinque Terre e que vamos visitar neste paseo saindo desde Pisa. El percurso combina parte de barco e parte de tren. Entón, realmente, tamén que para brasileiro gosta moito de viajar de tren, porque en Brasil non temos trens, né? Aquí vamos a poder viajar de tren e tamén de barco, porque aí vamos a disfrutar de paisaxes diferentes, perspectivas do mar, falesías, as viñas, os terrados coloridos, que parecen flutuar no mar Mediterráneo, que es el que baña toda esta rellao del Cinque Terre. Una auténtica maravilla de paseo saindo de Pisa, visitando as cinco aldeas. Ben interesante. ¿Qué temos nesta rellao del Cinque Terre? Están vendo que maravilloso paisaje, para tirar esa foto e depois presumir con os amigos. Como falaba, patrimonio mundial da UNESCO, casas coloridas, viñedos con vistas para o mar, relaxamento, cultura, a costa mediterránea máis pintoresca da Italia. É porque cada unha destas aldeas, podemos falar, ten seu propio charme. Vernazza, que ten un pequeno porto cercado por casas rosa e amarelas, temos Manarola, con o famoso mirante ao pôr do sol, ou temos Monterozzo, con súas praias douradas e ambiente máis descontraído. Realmente unha experiencia única viajar de Cinque Terre, tanto visualmente como, lógicamente, cuando falamos da Italia, gastronómicamente, porque toda esta rellao da Liguria, no norte da Italia, xa pegando con o mar Mediterráneo, é unha gastronomía maravillosa. Como cualquier rellao italiana, a Liguria tamén conquista pelo paladar. E nesta rellao ten algúns dos sabores máis característicos do país. Por exemplo, aquí temos el pesto genovés con manjericao fresco, é originario da rellao
da Liguria. Temos as focaccias al óleo, que temos crocante, dourado, exquisito. E temos tamén os frutos do mar, que está de toda a área del Golfo de la Spezia. Os frutos do mar da Liguria considerados un dos mellores da Italia. Entón, realmente, vamos tamén a ter unhas reflexiones maravillosas con sabor, ¿no? Compartillar unha reflexão con vistas ao mar. É unha parte esencial da experiencia. Porque aquí, nesta área del Cinque Terre de Liguria, a gastronomía non é apenas un complemento, é unha parte do alma do destino, da experiencia na hora de visitar esta região, este destino maravilloso dentro da Italia. Totalmente recomendable. Perfil de pasajeiro que podemos sugerir este produto. Casais activos, casais mesmo que sean idosos, non ten problema ningún, viajantes que ya conocen a Italia clásica, que ya conocen Florencia, que ya conocen Roma, que ya conocen Venecia, que están procurando novas áreas dentro da Italia. Amantes da fotografía, paisaxes naturais, amantes da naturaleza, amantes do estilo mediterráneo, ben máis decontraído, e tamén moito típico de noso país, da España. En fin, clientes que procuran novas experiencias, que valorizan o equilibrio entre cultura, mar, relaxamento e un circuito ideal, maravilloso, un destino fantástico para ese pasajero que repite que ya viajó para Italia e quere redescubrir o país desde unha perspectiva máis persoal, máis auténtica, menos concorrida, porque, insisto, estas regións son menos turísticas do que a Italia clásica. Entón, realmente é maravilloso para sugerir aos nosos pasajeros. Como falábamos, para pasajeros que procuran unha Italia diferente, máis exclusiva, con estas experiencias de barco, trayectos de tren, máis tranquilo que outros destinos, esa atmósfera local moito genuína, para viajar sen prisa, para viajar con cor, con emoción, sempre realmente moito interesante. Un das regións das paisaxes máis belas do Mediterráneo. 100% recomendable para pasajeiro brasileiro. Eu acho un destino que você va a sugerir ao pasajeiro, va a voltar adorando, va a mostrar as fotografías que tomou, porque realmente ben interesante. Insisto, el Cinque Terre. Quais itinerarios da Surlange podemos visitar nesta região del Cinque Terre? Bueno, fácil. Insisto, ya ten todos os programas dentro do noso site surlange.com, na pasta folletos 2026-27, ya ten todos estes programas. Italia en el cuore con el Cinque Terre, 8 días, facendo Roma, Florencia, Pisa, Veneza, e a excursao completa del Cinque Terre de barco e de tren. Temos el Italia en el cuore con a Cinque Terre e con París. Si o pasaxero procura 11 días para coñecer a Italia clásica, facer el Cinque Terre e finalizar en París. Ou temos el Italia en el cuore, Cinque Terre de París, con el pacote máis servizos. Relembren, pacote máis servizos da Surlange. El pacote con os pasellos opcionais. Sempre seu amigo Rafael Galán da Surland recomenda, suxire, sempre incluir este pacote máis servizos, porque aí ya o pasaxero garante súa vaga nos pasellos opcionais e bon para voses tamén vendedores porque comisionaben. Este de 11 días, que son mesmo, son con el pacote máis servizos. Ou podemos facer este super completo, 11 días, el Italia en el cuore, Cinque Terre, e depois de ser até a Costa Amalfitana, que ya temos falado outras veces, Nápoles, Capri, Amalfi, Positano, e aí realmente temos unha panorámica. Ou se ten ese pasaxero que quere finalizar en París, pois podemos facer el Italia en el cuore, Cinque Terre, Costa Amalfitana e París. 14 días maravillosa viaxen. El roteiro máis completo pela Italia con París, con foco nas paisaxes, como el Italia en el cuore, Costa Amalfitana, Mar Tirreno e Liguria, nunha única viaxen. O el Italia en el cuore con Cinque Terre, París, Museos Vaticanos, Roma Barroca, pasello de góndola, estes son os pasellos opcionais que vamos a incluir con este pacote máis servizos. Entón, toda esta programación que inclui el Cinque Terre ya poden facer a reserva a través de súa operadora de turismo de confianza, porque ya están reserváveis, ya están disponibles os programas en noso site, surlange.com, insisto, pasta folletos 2026-27. Aí van a procurar todos os itinerarios ya traducidos en portugués. Entón,
Maravillosa el Cinque Terre, maravillosa a primeira das áreas que temos nesta nova programación pela Italia e agora falamos da Puglia. Continuamos nosa viaxe pelas novidades na Italia con un arrellao que representa a propia esencia do Mediterráneo. Rellao da Puglia, coñecida como el calcañar da bota italiana, terra de mar azul, de aldeas brancas, de olivais, de unha cultura rural profundamente gaisa. Están vendo as caixiñas brancas aí no topo dos mogos, maravilloso. Unha auténtica maravilla tamén arrellao de Puglia. Aquí estamos vendo, na parte sur, insisto, en o calcañar da bota, do que é a bota italiana, toda está arrellado de Puglia, arrellado do salto, podemos falar do salto da bota italiana, mar azul, vilarellos brancos, cultura local. Antes falamos de Cinque Terre no norte e agora vamos para o sul. Tradizao, hospitalidade, estilo mediterráneo, Italia auténtica, menos coñecida, que isto é importantísimo, Entao, realmente, unha Italia diferente, menos coñecida, máis igual que fascinante do que o norte da Italia. Maravillosa está rellao da Puglia, tamén para coñecer en nosos itinerarios. Temos un itinerario aquí na Puglia, que é un puro Puglia, que é el circuito base que vamos a traballar nesta programación, nesta rellao da Europa, que é el itinerario llamado de o mellor da Puglia. Son 8 días que vamos a visitar as cidades máis características, máis emblemáticas do sul da Italia. Nápoles, Pompeia, Matera, Alberobello, Lecce, Otranto, Santa María di Leuca, Ostuni, Polignano e Bari. Realmente un itinerario maravilloso que une historia, cultura, mar e gastronomía. 4 patas para a nosa mesa. Cada etapa ten unha mistura perfecta, temos patrimonio, temos beleza natural, temos vida local, charme, de cada unha dos vilarellos, é unha viaxe ideal para quen quere coñecer, insisto, a auténtica Italia con ese ritmo mediterráneo, ritmo sereno, ritmo máis tranquilo e menos coñecido. Realmente maravilloso e tamén temos a posibilidade de facer o mellor da Puglia con a extensa a goma que seguramente é onde temos que colocar os vos. Vamos a facer un pequeno percurso por cada unha das cidades que se visitan neste itinerario o mellor da Puglia. Comezando por Nápoles, el portao de entrada ao sul da Italia, caótica, vibrante e con alma popular. Moito perto de Capri, de Amalfi e de Pompeia e clásico pela pizza. Pizza napolitana. Aquí, este carácter, ese espírito intenso, humano, cheio de vida. Agora que me estaba lembrando que agora fase 5 anos que faleceu Maradona, ¿no? Tan identificado con Nápoles. Ele consiguió que o Nápoles consiguiese o primeiro Scudetto, primeira liga italiana. Aquí nos lembramos tamén de Maradona cando falamos de Nápoles, porque se visitan Nápoles van a encontrar moitos lugares onde ten imaxes de Diego Armando Maradona, ¿no? Argentino, mas tamén uno dos jugadores top da historia do fútbol, junto con Pelé, ¿no? Con Pelé, con Cruyff, Di Stéfano, en fin, todos os craques do fútbol. Bueno, Nápoles sería el lugar onde comeza el itinerario o mellor da Puglia. Visitamos tamén Pompeia, lógicamente, a cidade romana congelada no tempo, esas ruínas perfectamente preservadas que permiten reviver toda a historia e camiñar pelas rúas de unha civilización que parece ter parado o relollo a máis de 2000 anos. Realmente é unha visita que temos que facer pelo menos unha vez na vida, unha auténtica maravilla visitar as ruínas de Pompeia. Visitamos tamén Matera, aquí ya nos vamos adentrando na rellao da Puglia, Patrimonio Mundial pela UNESCO, famosa pelos sassi, que son moradías caverna. Todo isto que están vendo aquí son os sassi, moradías caverna, similares como as que podemos encontrar na Capadocia, na Turquía, están excavadas na roxa. Un escenario natural para filmes históricos e unha das cidades máis antigas do mundo. Realmente Matera impresionante, o linda que é a cidade, e gastronómicamente temos el pavo artesanal moito típico de Matera e os viños de Basilicata, que refleten toda a identidade do sul da Italia. Ten moitos bons viños tamén estas regións das que estamos falando. Então, realmente importante, ¿no? Matera, increíble. Lecce, coñecida como a Florenza do Sul.
Ya muchos visitamos Florença do Norte, que es a Florença clásica, mas agora podemos ofrecer a segunda Florença, que es Lecce, capital do arte barroco no Mezzogiorno. Una cidade elegante, con un charme auténtico, con rúas douradas, con igrellas ornamentadas, vida local, vibrante, sabe? Persoas moito acolledoras, unha cidade aconchegante, unha cidade auténtica, con esa gastronomía tamén que temos el pasticchiotto lequese e el café salentino. Temos que experimentar dos emblemas da região, aquí en Lecce. Visitamos tamén Otranto, antiga cidade portuaria con vistas todo para o mar Adriático. Nesta parte da Puglia, como ven, está na costa leste da Italia, pero entao, es fronteira con o mar Adriático. Catedral con un deslumbrante, maravilloso mosaico medieval, todas esas murallas, esas rúas estreitas, esa atmósfera marítima. Otranto es el ponto máis oriental da Italia, justamente no salto da bota do que é o país da Italia. En días claros, como fala aquí, é posible incluso a través do Adriático avistar a Albania, desde aquí, desde Otranto. Maravilloso destino, maravillosa cidade, con historia, con mar, con espiritualidade. Realmente moito interesante. Temos tamén a visita de Santa María di Leuca, outra aquí es onde se encontran os mares Adriático e Jónico. El farol característico de Santa María de Leuca, as falesías, as aguas cristalinas, realmente un escenario natural perfecto para fotos, para relaxamento. E le llaman de el fin do mundo no sul da Italia, porque realmente hai unha parte máis límite do país. Unha parada imprescindível, dica de Surland, de fotos panorámicas. Realmente unha auténtica maravilla a cidade de Santa María di Leuca. Tamén vamos a ter a oportunidade de coñecer Ostuni. Están vendo que xa todas cidades non tan coñecidas, ya o pasajeiro ya foi para Milao, ya foi para Veneza, ya foi para Roma, ya foi... pero aquí estamos ofrecendo novas cidades dentro do que é esa maravilla de país que é Italia. Ostuni, coñecida como a cidade branca, arquitectura morisca, rúas labirínticas, vistas para o mar, artesanato local moito típico e aceite, moito bon aceite tamén, como é unha región con viñedos, con aceituna, ten tamén bon aceite, puro xarme mediterráneo, ten un aceite denominado de origen protegido, maravilloso, e un viño llamado un viño da eh, da uva primitivo, que é tamén fantástico aquí nesta área da Puglia, en Ostuni. Vamos a visitar tamén Polignano a Mare, unha vila debruzada, podemos falar, sobre o Adriático. Aguas turquesas, falesías, inspiração para artistas, para poetas italianos. Realmente Polignano a Mare é o cartao postal vivo da costa de Puglia. Cidade de artistas, por exemplo, Domenico Modugno. Domenico Modugno, que é o cantor que compuso a canção, a música de Volare. Volare, oh, cantare, oh. Ese es Domenico Modugno, maravilloso artista brasileiro e toda esta região de Polignano a Mare, lar verso de artistas, de poetas italianos. Temos tamén Bari. Bari é unha cidade maior, que é onde finaliza o itinerario o mellor da Puglia, a porta de entrada para Oriente, con unha longa tradición comercial a través do porto de Bari, e tamén de moitas rúas estreitas, realmente unha calzada a beira do mar con áreas comerciais ideais para pedestres, e é tamén famosa Bari por ser o local de repouso das reliquias de São Nicolau, que São Nicolau estamos falando nestas datas porque é a inspiración para o personaxe do Papai Noel. Papai Noel está inspirado en São Nicolau e as reliquias de São Nicolau están aquí. O túmulo dele están aquí en Bari. Está realmente interesante esta cidade de Bari, que é onde finaliza noso itinerario o mellor da Puglia, que hemos feito este pequeno percurso por todas as cidades que se visitan no itinerario. Quais programas ten esta región de Puglia? Vamos ver. Bueno, temos
el itinerario do que temos falado agora, o mellor da Puglia, 8 días, visitando exclusivamente a Rellao da Puglia, perdón, que é o programa básico ideal para explorar o sul da Italia, esta Rellao da Puglia. 8 días. Temos pasajeros que queren, ya que viajan para Italia, queren ficar máis tempo, pois podemos facer de Nápoles a Roma pela Puglia. 11 días facendo Puglia e Roma. Combina a Puglia con a Roma clásica. Perfeita combinación para ter esta experiencia única nesta Rellao da Italia. Ou temos este Puglia e Cinque Terre, que combina os dois icones do que temos falado. Ao sul auténtico e a costa da Liguria, combinado as dúas neste itinerario. Entón, aquí neste itinerario Puglia Cinque Terre de 15 días combinamos as dúas novidades desta temporada. Entón, se ten pasajeros que queren realmente coñecer este itinerario de Puglia até o Véneto, este é o itinerario fantástico que poden sugerir. Temos tamén de Puglia a París, de 8 días, a Italia completa, de norte a sur, e finalizando en París. Ou temos este itinerario de Véneto a Puglia, 16 días, do elegante norte ao sur costeiro. Moitas combinacións están vendo, realmente moita programación. E tamén el Italia con Costa Amalfitana e Puglia para visitar Milao, Veneza, Florenza, Roma, Capri, Amalfi e aquí ya a Rellao da Puglia que temos falado, pernoitando en Lecce, pernoitando en Bari. Panorámica completa da Italia, 3 mares, toda Italia. Pasajeiro que quiere conocer toda Italia, recomiendo 100% este itinerario de 17 días. Todos os itinerarios, lembro novamente, están ya publicados en noso site surlange.com, pasta folletos 2026-27, ya poden facer súas reservas para a temporada próxima. E ten que anticipar, porque son itinerarios novos, então estamos con alta ocupación, e anticipen cuanto antes as reservas para estes destinos, tá? Moito interesante. Sugerimos para pasajeros que ya coñecen Europa, que ya viajaron para Italia, clásica, procuran, como falábamos antes, itinerarios diferentes, persoas activas, que gostan da cultura, gostan da gastronomía, da vida local e que valorizan un ritmo máis tranquilo, con da paisaxes, conexiones humanas e que realmente aprecian destinos menos turísticos, realmente menos coñecidos e, por tanto, experiencias totalmente diferentes ao que estamos acostumados. E é que estes dois destinos, tanto Puglia quanto Cinque Terre, preservan o charme local, mesmo sendo destinos modernos, e realmente a gastronomía tamén é moito, moito interesante, e a hospitalidade das persoas, cidades menos estresantes que as grandes cidades, menores en tamaño, máis genuíno, en fin, temos que vender Italia, estas regións del Cinque Terre da Puglia, como a Italia que se vive, que se saborea e que se va a lembrar as persoas que viajan para lá toda a vida. Realmente moito interesante. Entón, aquí temos resumido estas novidades da Italia, Puglia, Cinque Terre, e depois de pasar pelas dúas regións, falar do que é a nosa proposta de valor, por que vender estes destinos con a Surland, porque realmente ya saben que nos no só proyectamos itinerarios, sino que creamos experiencias que emocionan, que inspiran, que permanecen sempre na memoria do viajante. É unha Italia que se renova, unha Italia novedosa, máis completa, máis diversa, con estas dúas novas joias, Cinque Terre e Puglia, esos itinerarios, já temos visto, con personalidade, con equilibrio, con emoción, e, como falábamos ao começo, Italia continúa estando na moda, continúa a encantar, máis agora, máis que nunca, con estas novidades que temos. Insisto nas características, este produto está dentro da nosa programación de itinerarios en regulares, circuitos regulares pela Europa, traslado de llegada de saída, ónibus con wifi durante todo o itinerario, guía acompañante súper importante, sempre en portugués, todas as saídas, isto é realmente impresionante, todas as visitas panorámicas, seguro viajen, tasas de estadía incluídas, hotelería ben localizada, en fin, todos os diferenciais que temos nas Surlands na hora de comercializar o noso produto, un produto de cualidade e que tamén, lógicamente, expandimos a estas regións de Puglia e de Cinque Terre, con todas as excursións opcionais, as falei antes do pacote máis servizo e sempre diseñado, pensado, criado para o pasajeiro latinoamericano. Entón, 100% tranquilidade con toda a nosa asistencia
en destino. Entonces, realmente interesantísimo todo o que temos para ofrecer nestas novidades na Italia. Temos novos itinerarios dentro deste maravilloso país para que vocês teñan aí na pratilleira máis itinerarios do que ofrecer e dar este salto cualitativo, unha Italia máis completa, máis diversificada, con un equilibrio perfeito entre o clásico e o auténtico. Ya saben, novidades na Italia, Puglia 5 Terre con Asurlange. Nosas redes sociais, Facebook, Instagram, LinkedIn e noso canal de YouTube, onde fica grabado este treinamento, subido e totalmente liberado para quen ingresou máis tarde ou quen teve que sair antes, fica grabado, fica total disposado en noso canal de YouTube. Así que, ya saben, novidades na Italia, Puglia, 5 Terre, con quen? Con Asurlange. 100% tranquilidade.